Seguimos coas entrevistas e hoxe o noso convidado é o veterano alcalde da Laracha e candidato do Partido Popular, José Manuel López Varela. Moi boas. Hola, que tal? Boas tardes. Un placer volver a encontrarche. Igualmente. Está mellor ou moito mellor a Laracha agora que fai 4 anos? Vamos a ver, a valoración, se a digo eu como novo, como alcalde, como outra vez candidato á alcaldía polo Partido Popular, pois diría que a Laracha que está moito mellor que fai uns anos ou que fai 4 cando empezamos esta legislatura. Pero non é o que diga eu, senón o que digan os veciños é que se pode ver e palpar os avances que está tendo a Laracha pois a todos os niveis. Simplemente con dar unha volta, salir á rúa ou sair a calquera dos núcleos dos 311 núcleos da zona rural, ves os avances que está tendo este concello. Avances a todos os niveis, avances en infraestructuras, avances en instalacións, avances en actividades, avances en servicios, avances en equipamentos, e, bueno, eu creo que iso quer dizer é a valoración tamén que espero que os veciños que o valoren, que iso, pois, que para o Partido Popular, pois, que signifique un apoio maioritario o próximo día 28. O Concello da Laracha históricamente sempre se caracterizou por ter un importante volumen de obras, de licitacións. Esta legislatura foi unha legislatura boa en canto a obras e infraestructuras, alcalde? Vamos a ver, esta legislatura pois estuvo marcada pola pandemia, a verdad que foron pois 2 anos no que nos centramos nese tema, estando pois cerca dos veciños, axudándoos e, bueno, pois tratando de xestionar un problema de saúde moi fastidiado para toda a poboación. Pero aparte deso fixeronse actuacións moi importantes, que poderíamos destacar varias, pero, bueno, podemos destacar o Centro Sociocultural de Callón como a gran obra a nivel educativo, cultural, formativo no núcleo de Callón, pistas polideportivas, o skatepark, circuito de calistenia na Laracha, a verdad que é un das actuacións importantes dentro dese plan especial de educación que se fixo para os 2 centros escolares, para o IES e para o Otero Pedrallo. Tamén a adquisición dentro dese plan dos terreos vinculados ao Otero Pedrallo, onde se vai a facer unha modificación. Estamos falando de 14.000 metros de terreos que se compraron vinculados ao centro Otero Pedrallo, onde se vai a facer, pois, principalmente un novo acceso, aparcamentos para autobuses, aparcamentos para profesores, aparcamentos para os pais que acercan os seus fillos ao colexio no coche particular, e tamén espacios dentro do propio recinto do colexio para hacer, despois das obras que se fixeron, pois, novo horario de infantil, novo pabellón, pois, quedaron os espacios reducidos, pois aí van outros 7.000 metros aproximadamente destinados a novos espacios para novos equipamentos dentro do propio centro. Mais axudas á escolarización, seguimos falando de educación, ampliación do programa Armoniza, plan de eficiencia enerxética, que se invertiron 1.200.000 euros en eficiencia enerxética, cambiando todas as luces LED da iluminación pública, e tamén nos edificios municipais tamén esas adaptacións pois con luces LED para conseguir unha rebaixa no que é o recibo da basura, que contribuye, bueno, pois que ese aforro pois que se poida destinar a outro tipo de actuacións. Plans importantes dentro de comercio, esos plans de promoción económica, como é o que está nestes momentos en marcha, é un merco na Laracha, dentro da hostelería destapa a Laracha, e tamén a Feira da Horticultura como un dos pilares importantes dentro do que é o sector agrícola no Concello, a Feira da Horticultura, que xa van varias edicións, que se celebra, pois, nesta próxima edición vai a ser no mes de agosto, tamén coincidindo ca primeira feira
Pallosaco do mes de agosto, é o que tratamos, pois, que este sector, que representa nestes momentos un 10% da produción de horta na provincia da Coruña, pois poñer en valor todo ese traballo que fai a xente relacionada con este sector, envasadoras, produtores, e, bueno, que tamén hai outra alternativa, neste sector. Outro tema, outro edificio que se puxo en marcha foi o viveiro de empresas. Penso que despois do viveiro que ten a Cámara de Comercio en Carballo, é o único viveiro que hai de titularidade municipal en toda a Costa da Morte, e, bueno, aí temos a posibilidade de que emprendedores, aquel pequeno autónomo empresario que queira arrancar a súa actividade, pois ten a súa disposición naves industriais e tamén esos despachos para poder iniciar a súa actividade a uns precios realmente simbólicos, non? Creamos, pois, distintos do apartado formativo, os obradoiros de emprego, os plans PIS, o plan integral de emprego, a aula mentor. Bueno, o que queremos, pois, que a xente que reciba unha formación, como son os obradoiros, e ao mesmo tempo, pois, que este cobrando, pois, un salario durante o tempo que dura esa formación, tanto de garantía juvenil como os obradoiros duais. E despois os plans integrados de emprego, que contamos, pois, con varios plans nos que se formaron en cada un dos plans 100 persoas. E na aula mentor, que son 200 cursos e que está funcionando, pois a verdade que é unha oportunidade máis dentro da formación específica, e no que hai moitas das actividades, moitos deses cursos, pois que realmente hai un nicho de mercado importante, e que tamén animo aos veciños da Laracha a que se sigan apuntando, porque estas actividades siguen en funcionamento. Fixos un apartado especial en medio ambiente. A verdade, pois, que temos dous recoñecementos, o que é Vilas en Flor, e por outro, pois, a Bandeira Verde de Galicia. Eso é dicir, polo cuidado do medio ambiente, polo cuidado da paisaxe, polo tratamento de residuos, polo cuidado dos entornos fluviais, do entorno litoral. Fíxose a adquisición tamén, probablemente, da carballeira mellor conservada, desde logo xa no Concello, pero atrévome a dicir incluso Bergantiños ou Costa da Morte. Son máis de 2 hectáreas de terreo, que se pode dicir que hai 50 anos que aí non houve ningún tipo de actuación, nin se cortou un árbol, nin se fixo outro tipo de actuacións. E, bueno, fixose un traballo de catalogación das distintas especies, un traballo que se encargou, pois, a unha fundación de reconocido prestixio como é a Fundación Juana de Vega, donde están catalogados todos as árbores que conta esa carballeira. Que queremos conseguir? Pois queremos conseguir, pois, que sea un espacio pedagóxico, didáctico, e donde os rapaces, tanto da Laracha como os que poden vir de outros centros de ensino de fora da Laracha, pois teñen aí a posibilidade, pois, de facer ese estudio sobre o que é a flora e a fauna, pois, autóctona da Laracha e da comarca, non? De feito, pois, esas primeiras actuacións xa están empezando, e a verdade que foi unha actuación importante con esa adquisición, e que quede en mans como propiedade pública para esa conservación. Como dato curioso, hai algún árbore, un carballo precisamente, que o datan que é do ano 1808, o sea, coincide ca Guerra da Independencia, ca invasión dos franceses en España, non? Bueno, despois o programa de Laracha Activa. Laracha Activa, pois, son distintas rutas de senderismo, cos medios tecnolóxicos e tal, para que a xente, pois, que poida facer esas rutas. Está funcionando ben. Outra ruta que se puxo en marcha, pois, vinculando todo o litoral de Callón co núcleo urbano da capital municipal, que se puñera, pois, posta en valor, pois, dos recursos turísticos que ofrece Callón, e sinalización, pois, desde Callón ata
ata Laracha capital, cas indicacións correspondentes, non? Por outro lado, está en marcha a homologación dunha das rutas que é no río Bradoso. Douselle un impulso ás festas de interese turístico de Galicia. Na Laracha contamos con 2 recoñecementos, que é a Feira das Treixas e a Romaría dos Milagros de Cañón. Por primeira vez, conseguimos intercambios internacionais para a nosa xuventude. A xuventude, ten un apartado especial de apoio desde o goberno municipal con distintas iniciativas, e unha delas foron eses intercambios internacionais que se puxeron este ano en funcionamento por primeira vez, e que foron na cidade de Berlín e en Venecia. Despois, un impulso que é todo o tema administrativo desde o Concello, a rede de comunicación a través dos grupos de WhatsApp para que a xente que teña información puntual de todos os eventos que se van facendo ao longo do ano desde o Concello. Outro apartado importante dentro do que son as obras é a humanización das rúas. A verdad que se fixe un especial esforzo nos 3 núcleos, tanto en Pallosaco como na rúa Xosé Loureiro e todo o entorno do campo da feira. Aquí, en David Mallo, Epifanio Campo, rúa Lugo, todo ese entorno do centro médico, rúa Carballo, rúa Coruña, para conseguir que os peóns que teñan máis espacios, que teñan máis mobiliario urbano, significa ampliar as beirarrúas, aparcamentos dos lados e, sobre todo, ganar espazo para os peóns e convertir esas rúas non só en sentido de circulación. Creo que se fai moito máis cómodo, moito máis confortable, e tendo en conta, sobre o uso dos coches, debe mirar que os peóns que poidan circular cómodos e tranquilos polas nosas rúas, non? Outro tema é o dentro de servicios sociais. A verdade que se puxeron en marcha moitísimos programas, pero eu quería destacar sobre todo o tema de axuda no fogar. Axuda no fogar no Concello de Laracha significa unha inversión municipal de 1 millón de euros cada ano, e dentro do Departamento de Servicios Sociais, 1 de cada 4 euros do orzamento municipal está destinado a servicios sociais. E dentro de patrimonio para nós, eu creo que de recuperar esos vestixios do noso pasado, poñelos en valor, e que as xeracións futuras que poidan coñecer, valorar e ver que está conservado o seu patrimonio histórico, creo que é un paso importante que temos que seguir dando. Puxose en comprar os terreos do Castro de Montes Claros, que son 44.000 metros cuadrados de superficie, e, está se poñendo en valor xa que a segunda excavación, e tamén hai que dicir, que a verdad, con descubrimentos importantes xa do que significou, ese castro no seu momento. Tamén o Menir de Arboedo, que forma parte xa do plan de megalitismo da Costa da Morte, e tamén xa está adquirido polo Concello, e tamén xa se puxe a disposición da Diputación, que dentro dese plan, que Laracha dou os pasos para que se poidan ir facendo esas actuacións. Fixose a limpieza, condicionaron os accesos, sinalización, e, creo que por ese lado é por onde temos que seguir. Agora, outra actuación importante de cara, cada día son máis os veciños que teñen a súa mascota, que había unha demanda de ter un espacio específico para levar as súas mascotas, aí está tamén ese centro canino que está aquí no núcleo urbano da capital municipal. E por outro lado, as actuacións en viais. Nos temos
máis de 600 kilómetros de carreteras municipais, temos que dar servicio, a parte dos núcleos urbanos, a 311 núcleos rurais, e desde logo sempre vai ser unha prioridade, é dicir, o mantemento, a conservación, a ampliación e a mellora desas vías municipais. Estamos, pois, decir, ampliando en moitas delas as principais de cada parroquia, ampliando as plataformas e tamén, decir, pois, utilizando, pois, prácticamente en todas as actuacións xa aglomerado en quente. E, bueno, así, pois, un pouco por encima, pois, son as actuacións que se foron facendo, como digo, nestes últimos casi 2 anos, porque os primeiros non foi todo o que quixéramos a contratación, a execución, a posta en marcha de novos servicios, porque tivemos unha pandemia no que tivemos, pois, a verdad, que centrarnos nela con apoio económico importante, pois, sobre todo, decir, aos emprendedores, ás PEMES, para que axudarlle nese baixón de actividade, pois foron aproximadamente de fondos municipais uns 400.000 euros que se destinaron a esos fins, bueno, pois para levar un pouco mellor esta situación. A outra actuación importante que se me queda, bueno, pois, dentro desa humanización, pois está o tema das sendas. Hoxe en día temos senda, vamos ter senda desde Pallosaco hasta Proame, case chegando ao límite con Carballo. Vai quedar toda a comarcal 552 con a senda de 7 km de largo. A verdade é que é unha relación amplia de obras e actuacións. E pregúntome ao alcalde, como é a saúde económica do Concello de Laracha hoxe en día? Bueno, a saúde económica, primeiro, nós o que tratamos de ter as mínimas cargas legais para os veciños. Estamos, pois, en impostos no mínimo marcado por lei, impostos tan importantes como é o IBI, que é o máis costoso para os veciños, e despois as tasas polos servicios municipais, pois a verdad que estamos cobrando tasas en servicios, pois que esas tasas son deficitarias para manter os propios servicios. Pero, bueno, o que temos é que tratar de que os veciños non teñan máis cargas, xa outras administracións que xa bastante carga lle poñen aos veciños, por así, desde o Concello que queremos é manter esta liña de que os veciños que pagan o mínimo posible. E, desde logo, nesa liña queremos continuar, de que se paga o mínimo posible, pero podendo disfrutar dos mellores servicios que podamos ofertar. Supoño que será estimulante, pois, ir pola historia recente política da Laracha, recibir tanto apoio, tanta confianza tradicionalmente, non? Isto, supoño que sempre é un premio para un alcalde, non? Sempre é unha satisfacción, bueno, pois eu quero agradecer ese apoio dos veciños, pois que nestas últimas legislaturas confiaron no Partido Popular para gobernar a Laracha, de logo que é unha satisfacción, é un orgullo, pois, volver a encabezar esta candidatura, unha candidatura, pois, con unha importante renovación, onde se configura, pois, a experiencia de xente veterana con incorporación de xuventude con ideas novas, non? E, bueno, desde logo, pois, que vamos a seguir traballando, temos un programa importante, extenso, eu creo que moi completo nas distintas áreas, e, bueno, pois que vai haber melloras importantes en todos os apartados, tanto na zona rural como no núcleo urbano. Evidentemente, habería que podese ver ese programa, pero se lle preguntaran así, basicamente, que é o que lle falta hoxe en día a Laracha, cales serían as prioridades e cales deben ser as prioridades do seu próximo goberno, que me diría, alcalde? Vamos a ver, eu creo que as prioridades temos que seguir apostando pola creación de emprego, creo que é fundamental. Calquer persoa que queira emprender o seu proxecto de vida, pois o máis importante é que conte con un traballo digno, con un traballo próximo ao seu domicilio, e niso, aí está a ampliación do parque empresarial. Queremos que o solo industrial na Laracha
chegue a 1,5 millón de metros cuadrados. A verdade é que nestes momentos temos ocupado o 82% do actual parque, e con esta ampliación pois tamén darlle a oportunidade a empresas xa de un tamaño importante pois que dispoñan de solo industrial para asentarse no noso municipio. Por outro lado, a formación, tanto a formación non relada que falaba antes que se pode ofrecer desde o Concello ou de outras administracións, principalmente a Xunta de Galicia, pero sobre todo o que queremos é no IES contar con ciclos formativos. É necesario ampliar instalacións e queremos esa implantación de ciclos formativos, ciclos novos que haxa nicho de mercado, que non contemos con esa formación dual nos concellos próximos a Laracha e que Laracha sea centro de referencia para esa formación. Primeiro, para os nosos veciños e, por outro lado, xente que poida vir de fora. E, bueno, hoxe en día hai novas especialidades que incluso que terían xa unha integración nas empresas que están vindo para o Concello, e o que queremos dar a formación adecuada a esa demanda de traballo que está existindo nestes días. Non, é o importante que o vemos en todos os medios de comunicación, nos estudios que se están facendo, que a formación profesional hoxe en día é adecuada, hai unha posibilidade moito máis rápida desa inserción laboral e incluso con a propia titulación universitaria. Que é máis complicado? Planificar obras e actuacións con recursos propios ou xestionalos diante das administracións? Vamos a ver, é que todo ten que ir en paralelo, as actuacións polo volumen que teñen de inversión é necesario estar chamando as portas das tres administracións, a administración central, estatal, autonómica e Diputación provincial. Eu aquí quería destacar, por exemplo, inversións, como é todo o tema do ciclo de agua, tamén ese compromiso, ese apoio desde a Xunta de Galicia a estas grandes obras de infraestructura que desde o orzamento municipal que sería imposible sacarlas adiante. Aí está a ampliación da depuradora de residuais, e estes días acaba de adxudicarse unha obra de mellora no abastecemento que vai implicar melloras na propia captación, impulso, bombeo e novos depósitos de cabeceira para lograr maior presión e maior caudal de agua. Esta obra tiña un orzamento superior aos 2 millóns de euros e que acaba de adxudicarse estes días. Por iso é necesario esa colaboración, esa lealdade entre as propias administracións, e o daqui, tamén as queixas á Diputación provincial, porque eu creo que é necesario esas actuacións. No caso de Laracha está vertebrada con viales que realmente son da Diputación provincial, a carretera de Laracha a canteira de Soandres, a carretera de Pallosaco a Callón, a carretera de Laracha por Lendo a Lazarca que vai a Callón, ou a carretera de Laracha a Silva. Bueno, hai actuacións moi demandadas, moi importantes, pero que despois de moitas xestións, aí siguen sin tocarlle en 8 anos que leva o goberno socialista na Diputación provincial. En primeiro lugar, a carretera Laracha canteira de Soandres. Esa é unha vía de acceso non só dos veciños de Laracha, sino da comarca para acceder a terceira ronda ao novo acceso a Coruña. A xente, hai unha saturación na comarcal 552, hai unha autopista de peaxe, esta é unha zona de acceso a entrada a Coruña, acceso ao aeropuerto e acceso a A6. Entón, desde o Grupo Popular presentouse unha moción que se aprobou na Diputación, pero que é necesario que
que as obras non se aproben sobre o papel, as obras hai que consignar orzamentos, hai que publicar a licitación, e esos son os pasos que hai que dar para decir que esta é unha realidade. Xa estamos en plena campaña, esta é a penúltima pregunta, alcalde. Espera que se viva a campaña tranquila, en que na pre-campaña houve si algo de movimento, espera un resto de campaña tranquila, alcalde? Vamos a ver, a nosa campaña pois vai ser explicarlle aos veciños cales son, por un lado, o que xa se fixo, que aí está, que o poden disfrutar e que o poden ver e valorar, e por outro lado, como decía, un amplio programa pois que lle estamos presentando aos veciños. Eu do que fan outros partidos, a verdad que algúns parecen axencias publicitarias, ocurrencias, porque en 4 anos a verdad que non se trouxe unha proposta en serio sobre os proxectos na Laracha, senón cousas que son de debate a nivel autonómico e que lle preparan as propias centrales dos partidos. Entón, nós vamos a traballar con propostas para os veciños e outros están traballando con propostas para quedar ben ante o seu propio partido. O noso objetivo é servicios, equipamentos e melloras para a Laracha para hoxe e disfruto dos veciños actuais e dos que poden vir, porque tamén temos que valorar que a Laracha está gañando en población, a Laracha está ganando en equipamentos a todos os niveis, e o que temos que facer pois que a Laracha que sea un lugar apetecible para vivir, para convivir, para emprender, para traballar e, sobre todo, para fundar aquí o seu proxecto de vida. Evidentemente, xa expuso proxectos, expuso realidades, expuso reflexións, pero quero acabar con fogo con todos os convidados. José Manuel López Varela, que lle diría a un veciño que este agora mesmo vendo esta entrevista? Bueno, que lle diría, pois que levamos demostrado que somos capaces de facer. Nestes momentos temos un proxecto moi ambicioso, e de lo decir que a Laracha que está sendo un referente a nivel provincial en calidade de vida, en creación de emprego, en nivel de servicios, e iso de lo que nos orgullece, e eu pediría pois que se valore o que se leva facendo, que estudien o noso proxecto, e pedirlle pois o seu apoio para o día 28 de maio para seguir construindo a Laracha que queremos e que merecemos. Moitas gracias. A ti.